O grupo dos nacionalistas de Chantada tamén rexeitou os presupostos que finalmente quedaron en riba da mesa. Segundo ele, o so actual goberno non é quen de presentar un presuposto porque non ten ningún proxecto político. Temos que decir que non existe proxecto político, porque unhos orzamentos con unhos investimentos para a Chantada dunhos paupérrimos 33.000 euros, a verdade é que nos parece moi pouco proxecto. Non? Isto que significa? Significa que non se move unha palla en contratar de conseguir investimentos de outras administracións. É ser, eh, non, non escoitamos que o Concello de Chantada pois, pues, este indo á Diputación, ou este indo á Xunta, ou este indo a Madrid, ou este indo a outro tipo de administracións a conseguir algún tipo de inversión para que Chantada pois, pues, poda seguir medrando. Non? Eh, con, por comparación, E as, os investimentos reais do Concello de Chantada nestes presupostos que se que pretendían aprobar non chega ni o 1% fronte a casi o, o 16% que representaban os orzamentos do ano 2011, non? Isto para non xa digo, 33.000 euros, pois pues non, non, un proxecto político, non? Os nacionalistas poñen como exemplo os concellos limítrofes nos que si hai inversión. Tamén critican que o goberno non aposte polo que hai feito para vías públicas había, teñen unha partida de pouco máis de 18.000 euros fronte aos casi 100.000 que había no ano, no ano 2011. Non? Para non son razóns pois, máis que suficientes non? Para, non, para non votarles. Outra partida na que os nacionalistas non están de acordo é no gasto do Concello, que segundo eles aumenta considerablemente. Para os gastos de personal que a nos se nos acusaba eh, de que estaban moi altos, rondaban o 38%, nestes orzamentos se pretendían aprobalos cun un gasto dun 46%. É unha suba bastante importante. E o que é tamén importante era que o co gasto corriente que se quedou non dentro do plan de axuste que había que reducilo. O plan de axuste, hai que lembrar, que foi aquel, aquela posibilidade que, no, que deu o goberno do Estado para pagar a proveedores que lle pon o Concello de Chantada unha serie de cartos, pero que esa serie de cartos hai que devolvelos e hai que facer un plan de axuste. Bueno, ese plan de axuste, hai que reducir o gasto corriente do Concello. Bueno, pois pues o gasto corriente do Concello pasa dun 27% no ano 2011 a un 38% neste, neste, nestes orzamentos que se pretendían aprobar. Isto para non se saltarse por completo o, o plan de ajuste. non? Igual co resto da oposición din que algúns dos ingresos que se presentaron nos presupostos non son reais. No plan de ajuste se di que o imposto de construcción se vai aumentar dun 2 ou un 3%. Isto se valora en cartos, e estes cartos se introducen dentro dos orzamentos. Pero non se fai a modificación na ordenanza municipal, co cual ese, ese imposto para non ser ficticio. Pasa o mesmo con unha nova ordenanza que hai que crear, que é a, de, a do aproveitamento dos espazos públicos por parte das empresas privadas, por exemplo, a telefonía móvil, e o goberno pretendía eh, un ingreso de 97.000 euros. Tamén hai que facer unha ordenanza perceptiva, é dicir, se si non hai ordenanza, non se pode saber a cantidad de cartos que tú vas a, que tú vas a, poder ingresar. Co son motivos máis que suficientes para que, para que o noso grupo votase en contra destes orzamentos. Parece ser que ao final eh, o propio alcalde, eu non sei se se deu conta de que, de que eso era así, ou por outro tipo de razóns decidiu que quedaran sobre a mesa para refacelos todo isto que estamos dicindo ten que estar dentro do proxecto político dunhos orzamentos e se deben de facer deste xeito o noso modo de ver, por suposto. Dendo o Grupo Nacionalista, a decisión de onte de deixar os presupostos en riba da mesa sen aprobar despois de chegar tarde non axuda a que a cidadanía confíe na clase política, sobre todo cando hai cargos con soldo a final de mes unha razón máis de, das moitas que está a esgrimir a cidadanía contra contra a clase política, por decirlo de esa maneira, non? Non parece moi lógico que despois de tanto tempo, ano e medio nun goberno, se presenten unhos orzamentos para este mesmo ano 2012, que está rematando, se presenten desta maneira e que queden encima da mesa porque parece ser que eles mesmos se dan conta de que non están ben feitos eh, xa digo, unha razón máis para que a xente este cabreada e, e, e mostro o seu cabreo contra, contra as institucións, non? institucións que están levadas por, por persoas, pero, bueno, persoas que deben de estar a facer o seu traballo ben feito, non? Sobre todo, teria un, un, certo, un certo pase, é unha postura moi personal, se si tú estás aí, pois, bueno, pois que facendo as cousas o mellor que sabes, pero neste caso hai un sueldo por medio, que es dizer, estás cobrando un salario por facer un traballo, e se ese traballo non está ben feito, en outros sitios os salarios se recortan.